Bueno, nós somos Alba, eu son Alba. E Betty, da Asociación Cultural Peleriños. Somos parte da directiva e alumnado tamén dende fai moitos anos. Si, empezamos nos 6 anos e levamos hasta ahora. A Asociación Peleriños nace no ano 1995 co obxectivo de promover e de manter viva a cultura, o baile e a música tradicional. Temos distintas aulas, todas vinculadas co baile e a música tradicional e con outros aspectos da tradición. E despois actuamos en distintos eventos, facemos certas actividades puntuais, como intercambios por España e fora, con outros grupos, facemos os cantos de taberna. Temos aulas de música, percusión e gaita tradicional, no? De canto e pandeireta, de baile, e despois temos tamén un pequeno clube de costura tradicional, no? No que cosemos as pezas antigas, intentamos eso que sexan desta provincia. As aulas que as temos unha vez a semana, tanto dos nenos como de adultos, adultas, xa é un momento de encontro e de diversión, onde faz moitísimas amizades, podes explotar moitos recursos que moitas veces creías que nunca serías capaz. Algo que é moi motivante son as viaxes, non? Viaxamos por todas partes de España, incluso fomos a Polonia, a Praga, non? Entonces, eso é algo que une moito e que, cala e crea momentos moi especiais. Para describir Peleriños, nos describiríamoslo un pouco ca palabra rigor e ocio. Rigor por unha banda, porque sí que nos gusta facer as cousas ben, ter un respeto polas orixes e por onde veñen as cousas, non inventar nada. E despois diversión, porque a tradición do baile e da música é a diversión pasada, pero que sigue sendo diversión no presente e que vai seguir sendo no futuro. O baile, ao final é como un estilo de vida, é como unha cuestión de identidade, non? É algo que non se fai noutras partes, non? Que nos identifica como pobo. Hai como moitos códigos que a hora de bailar ou de meterse no que é a movida, tens que coñecer para saber disfrutar exactamente do tema. E logo, sabendo isto, gózalo moito porque enténdeste con compañeiros que mellor nunca viches, pero que actúan cos mesmos códigos que a ti. O baile tradicional solto, bailase moito en parella, é tamén un método de ligar potente. Entonces, empleábase para eso, en realidad. E emplease agora moitísimo, igualmente. Logo, algo curioso tamén, en cada provincia hai como uns recursos diferentes, non cada provincia non, sino por zonas, non? Por zonas cercanas, non? Por exemplo, na zona da Coruña, da costa, bailase o maneo, que aquí non se bailaba, non? Pero aquí bailábase máis a muñeira, como máis saltada, non? Son estilos moi diferentes, non? Pero que ao final se van xuntando. É importante que apoyemos festivais como este porque pon en valor as asociacións e os grupos de Sarria e da comarca. Nos estamos moi agradecidos porque nunca contaron con nos para tanto, non? Incluso para o proceso de creación dun evento, e creo que pon en valor o noso. No que imos facer, participar nunha camiñografía que é como unha historia narrada de Sarria, pero na que podes ver nesa narrativa moitos aspectos culturais. Pezas da comarca de Sarria, non só pezas de música de baile, sino tamén do traxe tradicional. Entonces é como unha oportunidade de ver un espectáculo diferente de baile tradicional. A forma que hai de animar é que veñan unha clase do que sexa, proben, porque valles enganchar e non van querer salir. Entonces van a entender moitas cousas deste festival e da tradición. Entonces, o ano que ven xa saben, probar e xa quedan, seguro.